Tranquilidade e calidade. Este é o titular que para os participantes no press trip organizado estes días pola Mancomunidade do Salnés mellor define o seu paso pola nosa terra. Durante 4 días estes xornalistas madrileños especializados percorreron os encantos da comarca. Que tenemos mucho que ofrecer, tenemos de todo y, como cité hace un rato a un alcalde mexicano que nos acompañaron una vez paseando por esta ría en barco, dijo: vivís en el paraíso porque tenéis buen clima, era un día estupendo para andar en barco, tenéis agua, que allí lo echaba mucho de menos, tenéis verde, tenéis buena gastronomía, tenemos todo, por eso no nos queremos ir de aquí y nos encanta nuestra tierra. Moitos deles xa coñecían Galicia, pero os xornalistas chamaron a atención sobre a colaboración entre os diferentes concellos para traballar a prol dunha promoción conxunta. Tamén a aposta polo turismo de experiencias. Un barquito, ir por las bateas, ver a la gente del mar trabajar, ver de verdad cómo lo hacen, ver, porque tú puedes leerlo, pero no es lo mismo leerlo que estar allí viviéndolo. Y ver cómo hacen las diversas artes de pesca y cómo sacan, sí, yo no entiendo mucho del mundo del mar, pero bueno, eso realmente me pareció muy importante. Creo que esa es la tendencia del turismo actualmente, el vivir experiencias. Coa viaxe desterraron tópicos e valoraron moitos dos atractivos que ofrece Galicia. Destacaron os importantes avances da comunidade como a profesionalización do sector e a conciencia medioambiental, aínda que recoñeceron que a gastronomía é un dos nosos fortes. Lo bien que se come en Galicia. Realmente la comida es una... Ya sabemos que en todos los sitios se esfuerzan por hacer bien las cosas y tal, pero claro, es que aquí, aparte del esfuerzo, está el mar, y están los productos del mar, y está las ganas de la gente de hacerte grato. Entonces aquí realmente se come muy bien, se come mucho. Con estes resultados sobre a mesa, a Mancomunidade reafírmase na súa aposta por este tipo de actividades promocionais, propostas que buscan amosar os encantos do Salnés sobre o terreo. Es la forma que desde la Mancomunidad del Salnés, desde la comarca, estamos convencidos que hay que hacer. Estamos convencidos de que tenemos muy buenos recursos, pero si nadie los conoce, pues no sirve de nada.